Ola, moi boas noites. Benvidos unha vez máis á Conversa, o programa no que xa nos afecemos día a día a compartir estes momentos cos persoeiros máis ilustres da nosa terra de Galicia. Hoxe, para conversar, temos aquí no plató con nosotros acompañándonos a Siro López Lorenzo, artista plástico e escritor, entre outras moitas cousas. Moi boas noites, Siro. Hola, boas noites. Un placer terte aquí con nós. O mesmo digo, encantado. Bueno, pois seguro que vai ser un rato moi agradable para todos nosotros, porque, como lles dicía, Siro é tan prolífico que ten tocado ao longo da súa vida os máis diversos campos, desde o xornalismo, a, como decía na introducción do programa, hoxe en día dedícase fundamentalmente a pintar e escribir, foi guionista, sigue sendo guionista, por exemplo, do programa Corre Carmela que chove, que se emite os sábados e os domingos en Radio Voz, é dicir, unha extensa e dilatada trayectoria da que el nos falará. Siro, por que lle tocaches e por que tocas a tantos paus tan diversos? Porque seguramente son un inconsciente, porque o pouco talento que un ten debería dirixilo, canalizalo nunha única dirección, non? Pero eu son unha persoa que se aburre bastante repetindo as cousas e necesito a diversidade. Por iso, como debuxante, nunca puiden facer cómic, porque me aburre repetir as viñetas ou facelas semellantes ou tal. Pero en calquera caso, estou convencido de que é unha inconsciencia, que eu debería facer outra cousa, ou dedicarme a pintar, ou dedicarme a escribir, ou a algo en concreto, non a tantas cousas. Pero que pasa, no teu caso non se pode aplicar aquela máxima de aprendí de todo mestre de nada, porque a verdade é que tú eres un auténtico mestre en prácticamente todas as disciplinas que levas tocado na tua vida. En absoluto, non. Eres modesto, eres moi modesto. Bueno, non, o que non son é parvo, o que non son é vaidoso, non, pero non, mestre en nada, seguro que en nada. Que, como dicíamos, hoxe en día dedícaste esencialmente a pintar, a escribir, a seguir facendo os guións, pero ti abandonaches o xornalismo activo no ano 2006, se non me fallan os datos. Sí. Ti traballabas na Voz de Galicia, fuches un caricaturista de moita sona. Botas de menos o xornalismo? Non, sinceramente non. Eu levaba moitos anos facendo caricatura política e chegou un momento en que a caricatura política deixou de divertirme. Ese momento pensei que era o idóneo para marcharme a miña casa e dedicarme ao que de verdade quería, que era pintar e facer ensaio sobre tema artístico máis que literario, non? E a verdade é que puiden facelo relativamente. Digo relativamente porque a partir de un determinado momento, cando quizáis no campo da pintura estaba conseguindo o nivel máis alto dentro das miñas posibilidades, enfermei e tiven que deixar o óleo, que era o que de verdade me gustaba, non? Bueno, perdín folgos, perdín capacidade de traballo, pero non deixei de facer outras cousas. Se non podía pintar, debuxaba, se non podía facer algún tipo de pintura, facía outra máis pequena, pero non deixei de traballar, e nunca tiven ocasión de aburrirme, nin de botar sequera de menos o xornalismo. Boto de menos os amigos da redacción, pero non boto de menos o xornalismo. Por outra parte, estou facendo na edición de Ferrol unha serie que se titula Ferrol, onde eu nacín. Na edición de Ferrol de la Voz de Galicia. Da Voz de Galicia, sí. Ferrol, onde eu nacín, que é o comezo dunha canción ferrolana, unha habanera moi coñecida, non? É un viaxe a nostalgia. Empecei falando nos primeiros capítulos de cousas que pasaban en Ferrol cando eu tiña 3, 4, 5 anos, e levo ata este momento 167 capítulos, 167 semanas escribindo sobre Ferrol, que me dá unha enorme satisfacción e mata o verme que eu poida ter aínda do xornalismo. A verdade, pero falas do talento, e ti tes que ter moito talento, porque, por exemplo, para facer esas 167 pezas,
non é doado, como non é doado escribir os guións de Corre Carmela que chove, sobre todo como os faz. Ti tesme confesado nalgúna ocasión de conversas fora da televisión, sin estos trebellos de cámaras, como faz os guións. A mí sempre me sorprendiches esa capacidade de que o escribas en 4 horas ou pouco máis. Contanos como faz, como é o proceso de creación. Bueno, eu non creo que eu teña un gran talento, digo de verdade, non o creo. O que sí é verdade é que sempre me quedei coas ganas de poñer a proba o meu talento. Pouco ou moito, pero poñelo a proba. Por exemplo, eu sempre tive pena de non poder facer un programa de radio, porque seguramente era un medio para o que eu estaba moi ben dotado. Antes tiña unha voz bonita, eu utilizaba moi ben o humor dentro dos meus programas, sempre tiven moita audiencia en calquera programa que fixera, e sempre tiven mágoa de non poder facer un magazín ás mesmas horas en que os grandes da radio española facían os seus. É dicir, a min encantaríame competir en Galicia facendo un magazín radiofónico pois con Luis del Olmo ou con Iñaki Gabilondo. Por suposto que les iban ter moita máis audiencia, xa o sei, pero dentro de Galicia sí que me gustaría poñer a proba eso e cun equipo, porque eso é o que nunca tiven eu. Nunca tiven un equipo para nada. Cando fixen guións para a televisión, facía o seu só. Cando fixen guións para a radio, fixen o seu só. Claro, eso é prácticamente imposible. Todos sabemos que un programa de éxito de televisión hoxe ten 10, 12 guionistas, que é como hai que traballar. Entonces, eu, digamos que sempre traballei baixo mínimos. Polo tanto, aínda que eu creo que non posúo un gran talento, o que sí posúo, sen dúbida, é unha gran capacidade de traballo, que a veces suple o talento. Por descontado, xa sabíamos aquela frase, non, de que, como dicía Picasso, o talento tes que telo, pero que te colla a inspiración, que te colla traballando. Sí, claro. E ti en eso falo. Estou seguro que se te propós facer ese programa, a bon seguro que terás moitos novios e moitos pretendentes que che fagan unha oferta, porque eso sí, xa non vas a poder competir con Luis del Olmo, nin vas a poder competir con Iñaki Gabilondo, competirías con outros. Nin estou en condicións agora de facer ese programa, non. Cada cousa hai que facela no seu tempo. Eu tiña que facer eso con 30 anos, con 35, con 40 anos. Foi unha mágoa que me quedou. E probablemente podo facer extensiva moitas outras cousas, menos no xornalismo. É dicir, eu creo que dentro da redacción da Voz de Galicia eu non puiden ter mellor trato que o que tive. De feito, agora hai un par de anos, 2 ou 3 anos, a Deputación da Coruña editou un catálogo de unha exposición que fixemos itinerante que se titula Autonomía Galega nas caricaturas de Siro, que é unha xoia, non polo meu traballo, senón polos traballos que aportan os que falan da autonomía do momento. Digamos que para calquera historiador é unha documentación preciosa. Bueno, pois, eso non foi idea miña, eso foi idea de Juan Ramón Díaz, director da Voz de Galicia, que me dixo, mira, vas facer diariamente a caricatura do acontecemento que a ti che parece máis importante dentro do día. Eso non o fixo ningún caricaturista de España, porque ningún director yo dixo. Entonces, eu na Voz de Galicia non podo decir nada máis que recibín un trato extraordinario en todos os aspectos. Tamén na radio, tamén na televisión, pero non dispuxen dos medios necesarios. Xa. Falas das caricaturas e realmente te fixeches un nome relevante dentro do xornalismo. Ti tes feito moitísimas caricaturas de políticos, moitas delas nun ton un tanto satírico. Eu preguntaría, che gustabanlles os políticos os debuxos que ti facías ou pola contra tiñas moitas queixas? Non, vamos a ver, eu creo que non son un caricaturista satírico, aínda que ocasionalmente fixera sátira. Pero a min o que me vai de verdade é o humorismo. O humorismo entendido como unha chamada á intelixencia, por suposto, pero tamén á sensibilidade. Mais que provocar a gargallada, moitas veces eu procuraba buscar o sorriso, intelixente ou solidario. É dicir, se eu tiña que tratar un tema no que había unha vítima
e un verdugo, en vez de agredir o verdugo, eu buscaba a solidariedade coa vítima e que os lectores do xornal se solidarizasen tamén coa vítima desa injustiza. Pero volvendo á pregunta que ti faz, mira, no momento en que no ano 84, que é cando chego á Voz, empezamos a publicar a caricatura, sucedeu algo impensable para min. Claro, agora razoo e digo, é que non existía caricatura política tal e como se plantexou na Voz de Galicia no país. Entonces, eso foi un acontecemento cultural, periodístico, non? Entonces, a maior parte dos conselleiros chamaban ao director da Voz e dicirle, oye, que vades sacar unha nova miña, unha noticia miña sobre esta actividade e tal, a ver se podedes poñer unha caricatura, porque naturalmente o político, que é político de verdade, reforzáballe, sabe que unha caricatura ten máis engado que unha simple foto. Entonces, o caldo de cultivo dun político é a popularidade. Eles estaban encantados, insisto, os vos políticos, en que sair en caricatura. Por exemplo, cando Fraga chegou na primeira legislatura e fixo aquela gaiteirada, a min ocorreuseme poñerse a gaita na man. Esa foi unha boa idea, pero a idea boa foi non quitarlla nunca, que saíse sempre coa súa gaita debaixo do brazo. E co mapa de Galicia, en moitas delas. Sí, despois o mapa de Galicia, o Loureiro e tal, pero o primeiro símbolo foi o da gaita, que por outra parte era o máis cómico e era o máis humorístico. Entón, houbo un dos homes próximos a Fraga, que naquel momento lle dixeron, presidente, este home está tomando a usted de cachondeo con isto e tal. El dixolle eso, querido amigo, estas caricaturas están moi ben e non hai nada que dicir. E teño que recoñecer que Fraga, que sabía perfectamente que eu nunca o iba a votar a él, pois tivo para min un trato exquisito desde o punto de vista profesional e, ademais, concedeu unha medalla de Galicia. É dicir que, en resume, os vos políticos, de raza, os que teñen madeira de políticos, estaban encantados de sair en caricatura. Dos outros, algúns non. Cousa que, como dis ti, estamos falando dun nivel político que moitas veces ahora votamos en falta, pero para non adentrarnos nesos procelosos mundos da política, xa que falaches de Fraga, sí que cheguei a mencionar que parece ser que tiña un grande sentido de humor. De feito, el solía reunirse alo menos unha vez ao ano nun xantar cos humoristas gráficos galegos, non é así? Sí, invitábanos a xantar pois cando, non sei en que época do ano, pero desde logo era cando chegaban as vacacións, eu creo. Íamos xantar con el todos os que queríamos, e nesas tertulias, desde logo, era un home moi diferente do Fraga tópico que eu mesmo debuxaba, non? Con ese rostro sempre tenso, malhumorado e tal, non? Era un home moi divertido e moi ameno nas súas conversas. Hai que dicir que a él, que tiña unha pasión pola historia, eu tamén, eu non podía falar con el de historia, porque evidentemente as súas interpretacións da historia non coincidían coas miñas, e non falo da historia recente, falo incluso da historia do século XVI, do século XVII, o seu españolismo levábao, creo eu, a idealizar incluso a personaxes como o Duque de Medina Sidonia, que cando se fai cargo da chamada Armada Invencible, pois el chegou a decirme a min que era un gran navegante, un home que se mareaba no barco. Xa que tocamos o ámbito da política, ti militaches no Partido Socialista Galego, que, como ben sabemos, non ten nada que ver co PSOE, que foi fundado, entre outros, por Xosé Manuel Beiras. Pero abandonaches esa militancia, abandonaches ese compromiso, digamos, de vencellado á política activa.
Por qué? Por desencanto? Non, porque eu non tiña nin pizca de vocación política, vamos, nin vocación, nin cualidades. Eu non estaba capacitado para a vida política. O que pasa é que eran os meus amigos os que estaban botando a andar no ano 72, bueno, existía xa de antes, pero a partir do ano 72 é cando se empeza a ser reactiva. Entón, eran os meus amigos, moitos dos meus amigos os que estaban botando a andar o PSG, e veñen decirme se eu quero participar. Eu a verdade que pensei inxenuamente que o meu traballo sería facer un póster como facía José Ramón para o PSOE ou unha cousa así. Cando me din conta estaban nas listas do Congreso e do Senado, que era algo que eu non desexaba en absoluto. Nunca chegaches a sair, claro. No, por suposto, tampouco iban postos que non saía ninguén, non saía nin o primeiro, pero tamén hai que dicir unha cousa, que aquel era un partido de idealistas, de persoas utópicas que ninguén quería ir nas listas. Oxe, que hai coiteladas por ir nas listas, daquela ninguén quería ir. En absoluto, ninguén, non? Entón, eu vime metido ali nese fregado e botei bastantes anos traballando moito, moitísimo. O que pasa é que no momento en que se conseguiu a autonomía galega, eu dixen, ata aquí cheguei e aquí me apeo. Por qué? Porque meu pai fora condenado a 30 anos por defender un estatuto de Galicia, entre outras cousas, non? Ele era socialista, pero os socialistas de Ferrol eran uns socialistas moi especiales, porque como Xaime Quintanilla era socialista e ao mesmo tempo era galeguista, íntimo amigo de Castelao e de todos estes galeguistas, pois a xente de Ferrol había un grupo que era máis que do PSOE ou do UXT, eran de Xaime Quintanilla. Meu pai era un deles. Entón, el foi ao cárcere, condenado a 30 anos, digo, e no momento en que se conseguiu a autonomía, dixen, bueno, eu xa non teño nada que facer, e apeíme. Apeacheste, pero de todos xeitos, cando militas nun partido, sempre queda un pouco ese compromiso latente, decir, de intentar que a sociedade sexa máis xusta, de buscar, pois, na medida do que é posible facer, pois eso, unha sociedade máis igualitaria, na que non haxa grandes diferenzas. Pareceche que hoxe en día, por parte dos políticos, non se ten tanto en conta eso? Cal é a tua opinión? Bueno, eu hoxe sí que estou totalmente desencantado da política, non? Totalmente desencantado. Recordo, cando eu traballaba en Bazán, na oficina técnica de lineación, éramos moitísima xente ali, chegamos a ser 200 naquela oficina e había de todo. Había varios falanxistas, por certo, todos boísimas persoas e todos moi amigos meus. Un deles, recordo que un día me dixo, bueno, cando empezaba a democracia, a ver cando un día tes a sinceridade de vir a min e dicirme, oi, que razón tiñas, que mal se fai a política en España. Desgraciadamente, ele está morto, e non yo podo decir, pero se hoxe me topara con el, tería que dicir. A verdade é que isto é absolutamente decepcionante, non? Cando se fala de que a corrupción, repiten, non, pero é que a corrupción non está instalada. Isto, eu non sei como se pode intentar facer comulgar con rodas de moinho. A corrupción está en todas partes. Dá a sensación de que os que non son corruptos é porque non poden. Dá a sensación de que, como diría o Perich, os non corruptos contanse cos dedos dunha orella. Para min é algo terrible. É algo que me produce un desencanto tan grande que son sincero, eu non vexo nin os informativos na tele, nin os escoito na radio, nin leo o xornal. Para facer o programa de Corre Carmela que chove, o último día, cando teño que facer o guión, reviso a Voz de Galicia, entro en internet e cos titulares xa me chega. Ti pensas que se podería cambiar de algún xeito, é dicir, o que está a pasar, como se podería mellorar desde a política a sociedade, é dicir, estos malos momentos, máis alá da cuestión económica, que xa sabemos que é unha crisis lacerante, moi dura, que mellor non é doado buscar solucións a corto plazo, pero máis alá que eso, hai unha perda de valores importantes. Eu creo que a crise fundamental é a ética. É a crise ética, non? E logo, eu creo que tamén, mira, cando eu era rapaz,
España era moi pobre en canto a posibilidades para un rapaz como a min, que non puido ir á universidade, pois acadar unha certa formación intelectual, non? Entón, para a xente da miña idade, un referente era Ortega y Gasset. A min, Ortega y Gasset, que era un solo, verdad? Sí, era un solo. Sí. Un dos libros que a min me marcou na miña xuventude foi La rebelión de las masas. A rebelión de las masas, eu creo que o Ortega non se lé. Entón, o mellor hai que dicir para xente máis nova... Oxe, nin fai xa anos, hai moita xente, sí. Sí, bueno, que a rebelión de las masas non é unha rebelión armada, non é unha rebelión violenta. O que di Ortega é que el anuncia, el percibe que no horizonte xa está empezando unha rebelión da masa, do home masa, da masa que vai e ven, pois case como un rebaño, non? E que esa masa está acadando un poder enorme. Bueno, eu creo que Ortega nunca imaginou que a masa poidese acadar o poder que ten. Hoxe en día hai programas de televisión que parece que non teñen máis finalidade que allear a xente, buscar o que en castelán se chama alienación. Parece que non teñen máis finalidade que ese. E non é un programa nin dous, son moitos. Que non se pense. Que non se pense. Pero teñen éxito. E entón se dá a paradoxa de que, por unha parte, son as masas as que mandan, porque os programas que teñen un índice de audiencia alto son os que perduran, sexan ou non sexan vos. Pero, por outra parte, esa masa é tremendamente manexable. Por eso, en parte, non, Siro? Porque cando un non pensa, cando non ten unha forma de fornecer unha opinión e tal, é máis débil ante quen que xoga a manipular, non? Naturalmente, e eu creo, ademais, que isto non é casual, que quen de verdade detenta o poder, que non é o partido do goberno, nin o que veñe despois, é dicir, quen detenta o poder de verdade no mundo occidental, hai moito tempo que, como teñen xente capaz de facela, que proxectou un futuro con unha cidadanía sumisa, con unha cidadanía sin capacidade crítica. E, fíxate, eu creo que por agora, a pesares da situación que estamos vivindo con esta crise económica, a pesares dos 5 millóns de parados, a pesares da xuventude sin traballo, aínda é impensable que deamos unha piñada na mesa que digamos ata aquí chegamos e isto hai que paralo. Eu creo que estamos alleados, absolutamente alleados. Comparto contigo a opinión. Siro, nada, escápasenos o tempo, teríamos que pedir que nos duplicaran o tempo desta conversa, pero quedannos 2 minutos, entón, ou menos de 2 minutos. Pediríache, en tan só un minuto, que nos fales. Antes mencionabas o teu paso profesional por Bazán. Eu sei que ti tiveches, ainda que parece increíble que un artista tuvera que ver moito no diseño de un portaavións mítico como era o Príncipe de Asturias, e vencellado, pois eso, a defensa de España. Que participación tiveches? Que foi? Contándolo nun minuto, por favor. Sí, nun minuto. Eu teño que decir que cando falo destas cousas, pois ás veces pensan que é broma, pero non, eu entrei en Bazán... Non é para menos. Non, eu entrei en Bazán con 14 anos e marchei con 41. Cheguei a delineación, fui un proxetista, e non traballei no Príncipe de Asturias, que era o portaavións que modernizaba a flota española, pero sí nas fragatas. E as fragatas creo que eran as DFG, e eu era o encargado precisamente de que esas fragatas andivesen da Cámara de Máquinas, non? Bueno, teño que dicir que o meu paso por delineación foi moi importante na miña vida, porque ali adquirín un sentido de responsabilidade que me foi moi útil no demais. Cando un delineante se equivoca, non é só o seu erro, senón todo o que ven atrás. Por lo tanto, un adquire unha responsabilidade, un sentido, unha conciencia ética do traballo que é moi importante. Pois, Siro, de verdad que foi unha maravilla poder compartir este espazo contigo.
agardo que sigas deleitándonos con todas as túas creacións, xa sexa na plástica, xa sexa a través da radio, agardo que che ofrezan ese programa matinal para facer cousas. Tarde piaches, agora xa non é posible. Seguro que é posible, se ti o queres. E, bueno, agardamos volver a conversar en algún momento contigo aquí, como digo, é un auténtico placer. Para min tamén. Pois, señores e señoras, de verdade, moitas gracias por estar aí como sempre. Agardo contar con vostedes nos próximos programas e que poidamos ter persoeiros como Siro, de quen tanto aprendemos, é un placer escoitalos conversar. Así que xa o saben, o próximo luns terán con nosotros outra entrevista en A Conversa, o que lles digo sempre, cando se vayan á cama, por favor, que teñan uns felices e dulces sonos, porque debemos seguir a soñar.